Damos vos a benvida á Facultade de Humanidades da Universidade de Santiago de Compostela. Na Facultade de Humanidades, situada no campus de Lugo, poderás cursar o grao en Xestión Cultural, xunto cunha oferta especializada de posgrao, o mestrado en Servizos Culturais e o programa de doutoramento da EDIUS, Estudos Culturais, Memoria, Identidade, Territorio e Linguaxe. O grao en Xestión Cultural é un título altamente competitivo, que ofrece unha formación sólida e actual para formar a profesionais con competencias na planificación, xestión e difusión de proxectos culturais. Este é un título único non só en todo o sistema universitario galego, senón no norte da Península Ibérica. Son poucas as universidades españolas que ofrecen este tipo de estudos, o que significa que as competencias que adquirirás aquí en Lugo son especializadas e moi valoradas, unha clara vantaxe para acceder ao mercado laboral. O grao ofrece dúas modalidades. Por unha banda, a modalidade presencial, especialmente destinada a estudantes que veñen de realizar as probas das PAU e queren vivir plenamente a experiencia universitaria, sen excluir a outro tipo de estudantes interesados e interesadas en vivir en Lugo. E por outra, a modalidade virtual, pensada para as persoas que non residen en Galicia ou que xa están a traballar e desexan ampliar a súa formación ou dar un xiro á súa traxectoria profesional. Nesta modalidade, todo o proceso formativo realízase a distancia e mediante videoconferencias. Só será necesaria a túa presenza física en Lugo para a realización dos exames finais. A formación estructúrase arredor de tres grandes fundamentos: unha base sólida de formación humanística, arte, historia, antropoloxía, patrimonio, fundamental para comprender os procesos culturais. Contidos relacionados coa xestión de recursos culturais, con materias de economía, marketing, ciencias sociais e xurídicas e, por último, todo relacionado coa comunicación, cunha formación baseada nos ámbitos do xornalismo, o manexo das redes sociais, as TIC e as linguas para acadar as competencias comunicativas necesarias. Tras cursar o noso grao, poderás liderar proxectos culturais, traballar en institucións, arquivos, museos, editoriais, empresas creativas, en xestión do patrimonio, documentación cultural ou comunicación cultural, entre outras moitas saídas profesionais apaixoantes. Pero, por se fora pouco, Lugo é unha cidade chea de vantaxes. Cun patrimonio artístico excepcional, como a nosa muralla recoñecida pola UNESCO como Patrimonio Mundial, unha chea de festas como o San Froilán ou o Ar de Lucus, eventos culturais como o Culturban ou o Festival de Jazz de Lugo, e un ambiente ideal para a vida universitaria con prezos accesibles e unha vida social e cultural moi activa. E si, tamén temos unha excelente gastronomía. Pódese pedir máis? Se estás a cursar un bacharelato de Artes, Humanidades ou Ciencias Sociais, e che interesa a cultura como campo de futuro, ven estudar Xestión Cultural a Lugo. Tes toda a información sobre o plan de estudos na nosa web. Agardámoste na Facultade de Humanidades.